Acción. Bueno, vamos a ver como se traballa coa radio, coa mesa de mezclas. Este é o cerebro, onde van os micros enchufados. Aquí temos as cores dos micros, se pode poñer aquí un nome. O micro vermello, o cable vermello, o cable negro. Entonces corresponderían, se enfocamos ali, na mesa, pois os micrófonos de cores. Pois así xa sabemos como vai. Pois partindo de aquí, o primeiro que temos que facer é prender a mesa. O ordenador estará encendido, claro, e dámoslle aquí neste botón que está ao lado do cable e comprobamos que aquí está acesa a luz de power. Eso xa nos dice que temos enerxía e que podemos funcionar. Unha vez prendida a mesa, imos ao ordenador e abrimos o programa Cule-Edit Pro que temos aquí para gravar o noso programa de radio. Agardamos a que abra. E, unha vez aberto, dámoslle a crear un ficheiro novo, unha folla nova, un documento novo aquí, na folliña. Dámoslle aquí, pide unha serie de propiedades, pero valenos como está, así que dámoslle OK. Xa estamos preparados para gravar. Agora, debemos comprobar na mesa se os micros están accesos ou pechados. Hai unha luceciña aquí que pon mute. Como vedes, estos mandos están bloqueados, porque o volumen é o correcto, xa non hai que manipulalo aquí para nada. Entonces, se está en mute, coa luz acesa, é que está mudo, calado, en silencio, non se escoita. Teremos que abrir os micros que nos interese en cada momento, dependendo dos que vayan a falar. E ahora que xa temos todo preparado, mandamos calar, preparados, listos xa, 1, 2, 3, e aquí temos a opción de gravar, que é o circuliño vermello. Daríamos a gravar, e cando empecen a correr os segundos, é que xa está grabando. Vamos a ver se grava, que o ordenador hoxe está un pouco en folga e vamos fastidiar aquí o... Aí está, xa está entrando algo de sinal, que é a miña voz, que están os micros abertos. Se os pecho por aquí, xa veríamos unha liña de silencio total, non? Se os abro, pois está collendo a miña voz, quere decir que están accesos e que está grabando. E unha vez que rematamos, pois damos aquí ao cadradiño que é stop. Paramos a grabación. Stop, xa temos aquí a nosa grabación. Poderíamos darlle a play, o triángulo, para escoitar a ver como quedou. A ver se se escoita. Aí está, xa está entrando algo de sinal, que é a miña voz, que están os micros. Bueno, aí está, non? Pois xa unha vez así, iríamos a File, Ficheiro, File, e buscaríamos Save As, Save As, en lectura fonética. Damos aquí a Save As, e escollemos a nosa carpeta, radio, poñémoslle o nome que queremos, e aquí sabemos que non hai que cambiar nada, xa o vai a gravar en MP3 directamente. Daríamoslle a guardar, e listo. Xa estaría, xa poderíamos pechar o programa, xa teríamos o noso programa grabado, e agora o paso seguinte sería subilo á nosa plataforma de radio.